Unha xanela aberta á parte da historia de Galicia, anacos da súa tradición e pobo, dun xeito que só pode capturar o lente dun fotógrafo. Non podían faltar os oficios tradicionais como a campaneiro da igrexa, a do mariñeiro curtido polo mar, e tamén hai espazo para a festa rachada como a do mundo celta de Ortigueira. Toda esa sensación de liberdade, non? De xente que vai fuxindo do seu día a día, buscando pois esa comunión coa música, coa natureza, non? E escollen Unha xanela aberta á parte da historia de Galicia, anacos da súa tradición e pobo, dun xeito que só pode capturar o lente dun fotógrafo. Non podían faltar os oficios tradicionais como a campaneiro da igrexa, a do mariñeiro curtido polo mar, e tamén hai espazo para a festa rachada como a do mundo celta de Ortigueira. Toda esa sensación de liberdade, non? De xente que vai fuxindo do seu día a día, buscando pois esa comunión coa música, coa natureza, non? E escollen esta imaxe porque me parecía orixinal. Imaxes que se quedan gravadas na retina como a visita de Fidel Castro a Galicia nos anos 90, malia que o revolucionario non era relixioso, o fotógrafo Fernando Branco puido inmortalizalo na Catedral de Santiago pousando as súas mans sobre a columna que cicelou o mestre Mateo. Momentos cruciais foron capturados e permaneceron inéditos até o de agora, como a fotografía de Óscar Corral, que estivo no lugar onde un narco foi arrestado pola policía na ría de Pontevedra. Tuve o privilexio de poder estar dentro dese operativo e de poder tomar fotografías. Na fotografía Osamos da Coca, pois podemos ver ese momento no que a unidade Greco entra dentro dunha vivenda na que hai sospeitas de que se está traficando con droga. Imaxes icónicas de peregrinos camiñando baixo a chuvia polas rúas de Santiago conviven con alegres escenas de festas como a gastronómica do Polvo do Carballiño. Esta exposición que abrangue décadas de historia de Galicia serve como un testemunho visual do pasado da nosa comunidade. Instantáneas de acontecimientos sociais e políticos pódense ver nesta exposición até o 15 deste mes. Un recoñecemento do traballo dos fotoxornalistas que perpetúan momentos para o enriquecemento cultural da xente e das futuras xeracións.